Seguimos en Galicia 2012, coñecendo as propostas que nos fan as formacións políticas que se presentan ás eleccións do 21 de outubro, tras que sairá o Parlamento Autonómico da novena legislatura. Hoxe está connosco Francisco Jorquera, candidato do BNG á presidencia da Xunta, examinado por 8 cidadáns, 8 homes e mulleres, no noso plató, sentados con preguntas que facerlle o candidato do Bloque Nacionalista galego. Están facendo, por certo, moi ben. Imos seguir xa, se lle parece, señor Jorquera, unha segunda rolda de preguntas. Volvemos a empezar polo principio. O primeiro en facelo é Ernesto Montes Albite. Lembramos, un pequeno empresario do sector da hostalería. Cando queira, adiante. Señor Jorquera, fai 50 anos meus pais emigraron, colleron as maletas, tuveron que salir fora pola crise que naquel momento se vivía no país. 50 anos despois, estamos falando de que moita xente está collendo as maletas outra vez pola crise que se vive no país. Falaba antes da autodeterminación como país, me imagino que da autofinanciación tamén. Pensa que esta sería a solución para que regresaran toda a xente que está fora e pudera, ao menos, Galiza sair da crise, a excepción do país inteiro de España? Cando menos dotaríanos de ferramentas para avanzar nunha dirección distinta a esa dirección de migración. Pense vostede que frente á creencia que nos pretenden instalar de que somos un país pobre, Galiza é un país enormemente rico, é un país enormemente rico en materias primas, en recursos naturais. Creo que ninguén se atreve a discutir que como sociedade temos unha cultura de traballo moi arraigada, ninguén se atreve a discutir a nosa capacidade de emprendemento, pero moitas veces en Galiza non podemos utilizar as enormes capacidades productivas do noso país froito de políticas que pouco menos que ditan o desmantelamento do noso tecido productivo e pretender facer de Galiza un país simplemente de consumidores. E para revertir ese proceso é imprescindível que en Galiza teñamos capacidade de decisión sobre os nosos asuntos e en particular sobre os nosos asuntos económicos para asegurar un dereito desde o meu punto de vista humano elemental, que é o dereito a poder vivir e traballar na túa terra e que eso te asegure un nivel de vida digno. Se me permite que o explique con un exemplo. Eu lembro-me de cativo que se decía que Galiza era despensa de España. E agora resulta que a maioría dos produtos alimentarios que consumimos son de importación. Cando temos extraordinarias capacidades productivas no campo, cando temos extraordinarias capacidades productivas na pesca e o marisqueo, polo tanto, o que se necesita é termos en Galiza un goberno que aposte como principal factor para crear emprego polo desenvolvemento pleno das capacidades productivas que ten este país e que teña determinación política de enfrentarse, se é necesario, con outras instancias para remover obstáculos políticos que impiden que poidamos desenvolver esas capacidades productivas, como unha reasignación de cuotas de produción no sector leiteiro claramente perjudicial para Galiza, o mesmo acontece na pesca, decisións que impiden que o noso sector naval poida construir buques, pero Galiza ten riqueza suficiente para fundamentar no aproveitamento integral desa riqueza o seu desenvolvemento colectivo e, polo tanto, para por fin a un drama social para un país que é a emigración. Eu, sinceramente, hai veces que me quedo ca boca aberta cando se fala de ir a Alemania como algo bo a incentivar desde os poderes públicos. Eu comprendo que un xoven, se non atopa traballo en Galiza, pense marcharse a Alemania para buscar traballo porque ten que buscarse a vida. Pero para un país que se lle plantese como solución colectiva, como solución global, que a súa mocedade emigre, e que eso significa o suicidio para un país. Un país así non é sostible. Por lo tanto, ten que ser un objetivo fundamental de toda política pública que a mocedade poida traballar e vivir dignamente en Galiza. E iso pasa, insisto, por políticas que realmente poñen todo o país a producir aproveitando as enormes potencialidades e as enormes capacidades que ten Galiza. Ben, gracias. Moitas grazas, Ernesto. Preparado para preguntar, dirixéndose ao micrófono Arturo Reboiras Martínez. Ele é estudante da Universidade de Compostela, fai terceiro curso de Ciencias Políticas. Cando queira, adiante. Señor Jorquera, gustaríame saber que expectativas de futuro ve para a Universidade Galega. Cree vostede en un novo modelo organizativo estrutural para as tres universidades galegas, como, por exemplo, a fusión destas nunha soa casa? Vamos ver, unha vez que se apostou polo modelo de tres universidades, creo que quizás sería máis sensato, en vez da fusión,
unha maior integración, concebir as tres universidades como parte dun único sistema universitario galego e, polo tanto, cunha planificación que integre as tres en función das necesidades do noso país. Creo que, polo tanto, a orientación debe de ser esa, e que hai que apostar máis por dotar de máis recursos a educación, por dotar de máis recursos a universidade, porque, como dixen antes, é imprescindible para asentar un modelo económico que poida medrar sobre bases sustentables. E a hora de asignar eses máis recursos é que hai mecanismos fáciles. Xa sei que vivimos nun contexto de crise económica moi aguda, pero sen ir máis lonxe, o pasado luns lín unha noticia que eu creo que se comenta por si soa. Se no Estado español se reducise o fraude fiscal, por poñer un exemplo, para equiparalo á media da Unión Europea, eu creo que habería que intentar erradicalo totalmente, pero simplemente para equiparalo á media da Unión Europea, recaudaríanse a nivel de Estado 38.000 millóns de euros máis o ano. E no Estado español, sobre todo, o fraude fiscal, a gran escala, practícanno as grandes fortunas e as grandes corporacións empresariais. Pois simplemente operando sobre o sistema impositivo, combatindo de maneira real o fraude fiscal, frente ás políticas do Partido Popular de conceder amnistías fiscais aos defraudadores, se poderían recaudar ao ano 38.000 millóns de euros máis, que nos permitiría atender os servizos públicos, as políticas sociais, a aposta polo ensino, a aposta por mellorar o noso sistema universitario. E dirán vostedes, pero que está vostede falando do Estado, pero que o problema é que Galiza ten un modelo de financiación que impide que poida fixar ela mesma os seus impostos, que poda recaudalos ela para asegurar a autosuficiencia de recursos, e o Estado quen fixa gran parte dos impostos, quen os recauda, e logo transfire ás comunidades autónomas. Polo tanto, como país, tamén somos víctimas dunhas políticas fiscais que gravan toda a presión fiscal sobre as rentas do traballo, sobre os autónomos, sobre os pequenos empresarios, non exixen un maior esforzo fiscal a que máis ten e non combaten o fraude fiscal. E xa sei que isto non ten que ver coa pregunta, pero que eu presumo que os cidadáns sempre son intelixentes e, por tanto, moitos deles preguntarán, pero como se vai a invertir máis en políticas de creación de emprego, en políticas que aposten polo ensino, en políticas que aposten pola sanidade, en políticas que aposten por reforzar o sistema universitario, de onde saen os cartos? Polo tanto, tamén hai que explicar de onde hai que sacar os cartos. E é imprescindible unha reforma fiscal en profundidade que exixe o maior esforzo fiscal a quen realmente máis ten e que combata o elevado volumen de fraude fiscal para ter recursos para atender esas políticas básicas. Moi ben, moitas gracias. Moitísimas grazas. A seguinte en preguntar é Alexandra Soto Figueroa, de Ecuador, leva 11 anos residindo aquí en Santiago, e hai uns días está no paro. Alexandra, adiante. Señor Francisco, yo soy representante legal de la Asociación de Inmigrantes de Goguana. Mi pregunta viene acerca de los inmigrantes que están ahora en forma irregular en Santiago Compostela y a nivel de España. Caracteriza que las personas inmigrantes en situación de irregularidad administrativa van a tener acceso en igualdad de condiciones a los servicios sociales sanitarios en Galicia? Pues rotundamente sí. Asumo total y absolutamente ese compromiso. Muchas gracias. Senta Alexandra con ese compromiso, imos co seguinte entrevistador, neste caso a seguinte, Fani Daviña, era orientadora laboral en situación de desemprego. Cando queira, Fani. Señor Jorquera, bueno, creo que ya me contestó un pouco anteriormente, pero quería saber, que hoy leí na prensa, un punto forte do seu programa é a autonomía fiscal para o noso país. Como lo encardinaría? ¿Qué objetivos tendría? Mire, vamos a ver, en primeiro lugar, eu creo que é importante que os cidadáns galegos saiban que o Estado español recauda en Galiza, polos distintos conceptos impositivos, 3.000 millóns de euros máis o ano do que logo transfire á comunidade autónoma para costear os servizos públicos e as competencias que ten atribuída a comunidade autónoma. Por lo tanto, un sistema que permita invertir a relación, que sexa Galiza quen fixe os impostos, apostando por políticas impositivas máis xustas, que, como dixen antes, realmente exixan un esforzo
impositivo maior a quen máis ten en vez de seguir castigando as clases medias e as clases baixas. Que permita que en Galiza recaudemos os impostos. Teñamos, por tanto, asegurado ter recursos suficientes para atender as nosas necesidades, pois para Galiza sería fundamental para ter os recursos que nos permitan aplicar políticas que creen emprego no noso país, mellorar e fortalecer servicios públicos básicos, políticas sociais imprescindibles para que non haxa sectores os que esta crise económica pouco menos que os condene a exclusión social, a situacións de pobreza, e un modelo deste tipo é total e absolutamente compatible con que logo Galiza, en función dunha cantidade previamente pactada e que se rixa por parámetros obxectivos, transfira unha cantidade para axudar a soportar os servizos que xestiona o Estado central, e é perfectamente compatible tamén con que se establezan mecanismos a nivel de Estado de corrección das distintas desigualdades territoriais existentes. E se me permite un último dato, aquelas comunidades autónomas que no Estado español teñen un réxime fiscal distinto do réxime común que o que ten Galiza e teñen plena autonomía fiscal, como é o caso do País Vasco e Navarra, se están mostrando moito máis resistentes á crise, teñen moitísimos mellores indicadores socioeconómicos. Por lo tanto, sería un bo modelo para o noso país. Moitas grazas a Fanny. Pregunta agora Miguel García, presidente da Asociación de Investigadores Parga Pondal, de novo co programa do Bloque na Man, me parece. Adiante, Miguel. Bueno, esta pregunta va quizás más al tipo de modelo productivo que nos puede ayudar para salir de la crisis, ¿no? Entonces, ya hay países que empiezan o han salido ya de la crisis. Aquí en España hay brotes verdes también de regiones que aparenta que salen de la crisis. Y tienen una característica todas muy concreta, que es que apuestan por el conocimiento, que apuestan por la investigación, no solo por la innovación. Y ahí voy. Aquí en su programa anuncia que que van a generar lo que es la Axencia Galega de Innovación e Desenvolvemento Industrial, ¿no? Lo ponen como nueva agencia de innovación. Esto es más, una vez más, lo que hace el PP en ese sentido. El PP acaba de presentar hace cuestión de 2 meses o 3 la Axencia de Innovación, que pertenece a la Consellería de Economía e Industria del señor Guerra. Entonces, me suena y se ve claramente que el PP hace una apuesta enorme por lo que es la innovación, que está bien hacerlo, ¿eh? Innovación, resultados a corto plazo. Pero como el vino no se hace sin uva, la innovación no se hace sin investigación, ¿no? Mi pregunta es, la primera, y disculpa por ello, ¿usted por qué va a apostar? ¿Otra vez por la innovación, que sabemos que no es productivo a corto plazo? O sea, sí es productivo a corto plazo, pero es para salir del apuro, ou apostar pola investigación? Bueno, en primeiro lugar, vexo que fixo un análise moi exhaustivo do noso programa, o cal yo agradezo, e se fixo ese análise virá que é un dos aspectos, pero non é o único. Ademais, o BNG nunca confunde un aspecto básico, e un aspecto básico é que é a función o que crea o órgano, non é o órgano que crea a función, non? Por lo tanto, que é imprescindible apostar por políticas de I+D+I, e dentro das políticas de I+D+I, o I e o D son importantísimos, non simplemente é importante o I minúsculo final, que é a innovación. Correcto. Por lo tanto, comparto total e absolutamente esa observación que vostede fai. Para un país é imprescindible a aposta pola investigación, pero ademais eu creo sinceramente que o BNG pode falar desto desde o exemplo. Eu son o primeiro en admitir que o bipartito cometeu erros que hai que ter moi presentes para non reproducir no futuro, e por eso o BNG non está a favor, se o Partido Popular perde a maioría absoluta, dunha reedición daquel bipartito nos mismos términos. Hai que aprender dos erros cometidos e introducir, polo tanto, as rectificacións que se deriven deses erros. Pero, ainda así, creo que o balance de xestión dese bipartito foi incomparablemente mellor que o goberno Fraga. Pero, en particular, tamén no que afecta as políticas de investigación. Vostede vexo que as coñece perfectamente. Creo que durante aquel período Galiza, por primeira vez, empezou a ter un diseño real
de políticas que apostasen pola investigación e unha estrategia nesa dirección, e o goberno Feijóo simplemente pechouno, tirouno abaixo e non definiu un novo modelo. Polo tanto, creo que podo falar tamén desde o aval que dá o extraordinario traballo feito, ademais por persoas que pertencían ao BNG e siguen pertencendo, naquel período no goberno galego por apostar por estrategias claras a favor da investigación. Xa se confundía aí outra vez. Entenda que eu sei cal é perfectamente a diferencia entre investigación, desenvolvemento e logo a innovación, que é algo xa que se reduce moito máis exclusivamente o mundo da empresa, e non hai innovación se previamente non hai un gran capital en materia de investigación. Solamente Teño unha pregunta perfectamente con claro. sí ou non. Simplemente comprenderá tamén vostede que cando un ten que falar tanto, porque ademais a voz é o seu principal instrumento de traballo, e explicar as propostas é o seu principal instrumento de traballo, hai veces que é inevitable cometer algunha agralla. Para que non me maten. Moi brevemente, que non temos moito tempo. Coa resposta só les dixo un sí ou un non, solamente eso. Entón, con respecto a esos países que saliron, teñen todas unha característica común que xeraron todos unha axencia concreta, non? Unha axencia de investigación concreta. Por exemplo, Francia, o CNRS, Estados Unidos, o NIH, o País Vasco, Ikerbasque. ¿Para cuándo la agencia de investigación? ¿Van a generarla, sí o no? Pois tomo nota e comprométome a recoller a proposta que vostede me está facendo e, polo tanto, a otorgarlle prioridade a iso, porque creo que a investigación é fundamental. Antes puxen o exemplo de como as comunidades autónomas que teñen outro réxime fiscal, un modelo que lle asegure a autonomía fiscal plena, son máis resistentes á crise, teñen mellores indicadores socioeconómicos, pero que acaba vostede de falar do País Vasco. E o País Vasco, sin que o BNG sexa papanatas, o BNG non quere imitar ningún modelo, o BNG ante todo quere atender os problemas de Galiza. Pero o País Vasco tamén é un exemplo de como a aposta pola investigación permitiulle ter unha economía moitísimo máis sólida, moitísimo máis forte, moitísimo máis arraigada e tamén moito máis resistente á crise. Polo tanto, tomo nota E cuente con los investigadores para ello. E a hora de practicar e a hora de implementar eses instrumentos, o que vostede acaba de decir, é que é imprescindible contar con quen realmente sabe, que son os investigadores. Moi ben, muchas gracias. Bueno, moitas grazas, Miguel. Escoitamos agora a Ramiro Trillo, exdirector de Oficina Bancaria, agora xubilado, listo para preguntar cando queira. Como explica usted que o seu partido se apuxese a reducción de diputados na Cámara Galega? Porque é unha proposta trampa. Mire, vamos a ver, o Bloque Nacionalista Galego, dado que o señor Feijóo utilizou como pretexto que eso era para forrar, o que propuso inmediatamente é que se rebaixasen os salarios dos diputados e as percepcións dos grupos parlamentarios nunha cantidade equivalente ao aforro que suporía esa reducción no número de diputados. E nós temos propostas, por poñer un exemplo, como suprimir as diputacións provinciais para evitar unha duplicidade administrativa inútil, porque ademais as diputacións provinciais, todos os datos demostran que son as administracións menos eficientes, que simplemente en Galiza significarían un aforro de 400 millóns de euros. Pero que pretende o señor Feijóo? Reducindo o número de diputados e tendo en conta como actúa este sistema electoral, a lei de ON, que prima, sobrerepresenta o partido máis votado a respeito dos outros, e tendo en conta que, ademais, en Galiza, a lei electoral fixa un número mínimo de diputados igual en cada provincia e o resto a repartir proporcionalmente según a población de cada provincia, o efecto práctico que tería a reducción de diputados é facer posible que unha forza política que está moi lonxe de ter a maioría absoluta de votos poida ter, en cambio, a maioría absoluta de escaños. Entón, unha proposta trampa que realmente o que busca é facer unha lei electoral a medida do Partido Popular para asegurar esa maioría absoluta
inda que ni moito menos o voten a maioría absoluta dos galegos e as galegas. Por lo tanto, se se fala de aforro, o BNG propuxo que se reduzan os salarios dos deputados do Parlamento galego e as asignacións aos grupos parlamentarios nunha cantidade equivalente ao aforro que eso representaría. Pero que ademais temos outras propostas de aforro moito máis contundentes e que permitirían unha racionalización da estrutura política administrativa deste país, como a supresión das diputacións provinciais. E, en cambio, o Partido Popular o que quere é reforzalas. Moitas gracias. Gracias. Moitas grazas, señor Trillo. Pídolle aos entrevistadores que quedan, que son dous, para rematar esta rolda con o programa, e o señor Jorquera que se xan o breves que poidan, porque imos un poquinho máis de tempo, e agora xa chamamos a José Oreiro, empresario do sector do turismo, que está xa preparado para unha nova pregunta. Cando que irá. Vamos alá. O que nos preocupa a todos, lóxicamente, nestes momentos, é o paro. É así. No seu programa vin por encima que é un dos, digamos, atributos máis importantes que teñen e, ademais, pareceme na medida correcta que está bastante ben. Por lo menos no tecido positivo. Pero, como se non dice que temos presa, vamos alá. Aquí hai un exemplo clarísimo do que todos nos sentimos orgullosos, que é a Escola de Hostelería de Santiago de Compostela, recoñecida mundialmente, non? Porque, habendo tantos rapaces e rapazas que non terminaron os seus estudios en Galicia, por desgracia, son moitos, non? Porque, realmente, o comercio, cando quere contratar persoas, comercio en xeral, non ten a donde ir. Por que? Porque non ten xente formada. A pregunta é, levamos moito tempo, levamos polo menos media dúza de anos, pelexando, lóxicamente, por crear unha escola de comercio. Non é necesaria, é imprescindible. Non é necesaria, fundamental. Non é necesaria, hai que sacar os rapaces da rúa e darlle formación. O comercio, repito, para contratar unha persona formada, sobre todo nas cidades, ten moitas dificultades. Porque os políticos, fan caso omiso a todo isto, supoñendo ademais que se gastan cantidad de cartos, usted sabe ben, nos cursos de formación, que por desgracia os obxectivos que se persiguen na maioría das ocasións non levan un obxectivo, non consiguen un obxectivo que se quere. Termino. Eu pediría en nome do comercio, non só daqui, senón de todo Galicia, porque así mo pediron que lle fixera esta pregunta, que apoyar esa escola de comercio e sabería como moita xente da que está na rúa se poñía a traballar, ganaría o comercio, ganaríamos os comerciantes e, sobre todo, o que crearíamos tamén é futuros empresarios. Moitas gracias. Gracias. Ben, pois o que podo decirlle é que tomo nota desa proposta, porque me parece unha proposta moi interesante. Non entenda o noso programa como un programa pechado, é un programa que marca grandes liñas, as liñas que deben de orientar unha acción de goberno para facer posible o cambio de rumbo que creemos que Galiza necesita, pero logo esa acción de goberno é susceptible de enriquecerse con propostas total e absolutamente positivas como a que vostede me está transmitindo. Por lo tanto, tamén quero, en nome do Bloque Nacionalista Galego, facer con vostede, co sector que representa, extensivo o mismo compromiso que manifestei antes co investigador presente neste programa. Calquer política a ese respecto ten que contar co tecido asociativo do sector. Non coñece mellor a problemática do comercio que ninguén, que os propios comerciantes. A proposta de crear unha escola de comercio pareceme moi interesante e, desde logo, temos disposición a aplicar esa proposta de todas as que nos queiran trasladar. Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas grazas. Chamamos a María Pérez, a encargada de facer a última pregunta administrativa na actualidade no paro, cando queira María. Señor Jorquera, a mí me gustaría saber que opina sobre o escandaloso estado das infraestructuras en Galicia, así como de o elevadísimo precio da autopista como é, das autopistas como é da autopista do Atlántico. Ben, a respecto das infraestructuras, creo que temos un déficit moi grave en infraestructuras ferroviarias que non se van a resolver só ca liña de alta velocidade que conecte Galiza con Madrid, porque para Galiza tamén é imprescindible ter unha boa rede ferroviaria interna e uns bons servicios ferroviarios internos que resolvan as necesidades de mobilidade da nosa sociedade. Por lo tanto, eso ten que ser unha prioridade. Eu, como vostede sabe, fui un portavoz do BNG no Congreso dos Diputados e creo
que me cansei de falar precisamente desas cuestións porque Galiza ten un enorme déficit en materia de infraestructuras ferroviarias e de servicios ferroviarios e unha asignatura pendiente, por eso temos que ser enormemente exigentes como país. Enormemente exigentes porque eso depende de Madrid, é competencia de Madrid e, por lo tanto, temos que reclamar que realmente se atendan esas infraestructuras e eses servicios. E no que afecta a autoestrada do Atlántico, é que, ademais, está falando vostede con unha persoa que, insisto, até aí ben pouco era deputado de Madrid, que sobre esta cuestión, porque tamén a competencia está residenciada no goberno central, plantexou múltiples iniciativas, porque a autoestrada do Atlántico é unha vía vertebral de toda a fachada atlántica galega, e os galegos e as galegas temos que sufrir unhas peaxes total e absolutamente abusivas, e nin siquiera esta autoestrada practica o sistema de descontos para persoas que a teñen que usar por razóns de traballo a diario ou por persoas atendendo as súas características sociais de ter menos recursos e demais, que se aplican noutras autoestradas existentes no Estado español. Nese sentido, temos presentado múltiples iniciativas, sin ir máis lonxe, no Congreso dos Diputados, e pedíndolle ao Ministerio de Fomento que tomara cartas no asunto. Por desgracia, foron desolvidas. Agora, se aquí en Galiza temos un goberno galego que pelexa por eso e ten unha actitude exixente en Madrid, a capacidade de presión para que se rectifique isto, pois sería moitísimo maior. Por lo tanto, entendo que está plantexando vostede tamén unha cuestión de enorme importancia para a sociedade galega. Moitas grazas, quedamos xa sen tempo, temos que despedir o programa, quedaban preguntas seino por facer, pero poden xa facer agora, privadamente, o señor Jorquera, seguro que xa responde con moito gusto. Moitísimas grazas a todos, fixerono de verdade que moi ben, pero de ser xornalistas só en ocasións puntuais, non nos fagan a competencia desleal. Bueno, en todo caso, en serio, moitísimas grazas. Señor Jorquera, grazas por aceptar a nosa invitación, non sei se estivo a gusto. Dame a sensación de que sí. Sentime totalmente a gusto, porque a min precisamente o que me gusta é isto, a posibilidade de ter un diálogo directo cos cidadáns, escoitar as súas inquietudes, escoitar as súas críticas cando hai que formulalas, porque tamén hai que formulalas, hai que ser exixentes que as persoas que teñen responsabilidades públicas, escoitar as súas propostas. Entón, eu neste tipo de formatos sempre me sinto enormemente a gusto. Bueno, pois moitísimas grazas. Creo que se notou, ademais. Moitas grazas, moita sorte, sabemos que ten días duros por diante, así que a levalo, bueno, pois, a calma que se poida. Moitas grazas, procurarei. A todos, moitísimas grazas por acompañarnos un día máis en Galicia 2012. Saben que seguimos coñecendo as propostas das formacións que concorren ás eleccións do 21 de outubro.